Bueno, atópame aquí con Sergio Mallo e con Daniel Malvido, adestradores do Tapería dos Chata Balonmán Cangas e a Asociación Deportiva Carballal, que se enfrontarán agora na primeira semifinal senior feminina. Empezamos contigo, Sergio. Como chega o equipo a esta semifinal? Pois o noso equipo chega con moitas ganas de competir, aínda temos algunha baixa porque, gracias a Deus, o noso equipo de plata vai xogar por quedar campeoas de Liga Plata. E, como sempre, o Carballal imos a ir a competir contra un gran equipo e a ver como vai o partido. Dani, vos sodes dous equipos que durante a tempada, en diferentes categorías, ademais femininas, enfrentástevos duramente. Contanos, que esperas deste partido? Un partido moi competido, como sempre, contra Carballal. De feito, contra esta categoría, en toda a segunda volta foi o único equipo que nos robou un punto. Fixemos todo victorias, o único empate que tivemos foi aquí contra eles, ou sea que aquí o que se espera é competición e a xogar. E agora unha preguntiña un pouco aí para incidir para cada un. Mallo, contanos puntos débiles do Cangas. Débiles do Cangas? Pois eu creo que cando o partido xogase máis en posicional e non as deixamos correr, pois poden sufrir un poquinho máis. Aínda así, creo que teñen a mellor xogadora da categoría e faremos por parala. Vale, Dani, ahora inversa, contanos os puntos fortes da Asociación Deportiva Carballal. A competitividade, a garra das rapazas, esa seña que teñen e sempre están aí, nunca se lles pode dar por perdidas, e o seu xogo en transición tamén é bo. Teñen puntualmente, inda que o que decía Sergio antes, teñen xogadoras moi boas que, que ahora mismo están cumplindo noutro lado, máis importante para o club, pero individualmente teñen xogadoras moi boas. Pois nada, deixámolo aquí. Os dous adestradores se mollaron en contestar esta pregunta. Moitísima sorte aos dous e vémonos nesta primeira semifinal senior feminina. ¿A quién o pedido? Vale. No te preocupes. Esta es lo que está. Moi boas tardes, benvidos outra vez a este pabellón Vila de Noia. E agora turno para a categoría feminina, que vai empezar dentro de moi pouquiño. Estamos aí vendo en imaxen os dous colexados do encontro, a Sergio e a Rubén, que pitaron xunto con Alberto Rodríguez as semifinales masculinas da mañán. E antes de comenzar cas presentacións dos equipos, acompáñame Adrián Dura. Moi boas tardes. Boas tardes, Charlie. Un placer estar aquí, por suposto. Pois vamos a ver que nos depara esta primeira semifinal. Estamos pendientes de que os dous equipos se preparen para a súa presentación. Nada, recordamos un poquinho a xornada da mañán. Non, porque xa van a empezar as presentacións. Boas tardes a todos e a todas e benvidos a esta primeira semifinal senior feminina
que enfrontará os equipos Tapería dos Chata, Balonmán Cangas e Asociación Deportiva Carballal. Como visitante, a Asociación Deportiva Carballal xogan número 2, Sara Pereira. 4, Adriana Rial. 6, Area Martínez. 8, Ainé Roca. 11, Lara Fabián. 12, Paula Comendador. 13, Marta Lima. 14, Nerea Arias. 15, Uxía Alonso. 18, Isis Moreno. 19, Adriana Montenegro. 20, Lara do Campo. 21, Eva Fernández. E 26, Uxía Dieste. Adestrador, Sergio Mayo. Axudante, adestrador, Pablo López. Oficial, Marcelino Pérez. Por parte do Tapería dos Chata, Balonmán Cangas xogan con número 3, Iria Augusto. 8, Anastasia Doder. 9, Nayara Pereira. 11, Mencía Lorenzo. 13, Marta Piñeiro. 14, Nerea Taboas. 15, Laura Madaleno. 16, Alba Mera. 17, Nayara Costas. 18, Antía Vilariño. 19, Laura Barros. 23, Mairea González. 29, Irene Romero. 30, Irene Ríos. 52, María Cancelas. E 77, Uxía Fernández. Adestrador, Daniel Malvido. Oficial, Laura Novás. Dirixirán este encontro os colexiados Sergio Murillo e Rubén Iglesias. Como anotador e cronometradoras deste encontro, Nerea López e Nerea Bouzón. Aurelio Barreiro, delegado federativo. Pois feitas xa as presentacións das xogadoras, Dubra de novo, que prevemos para este interesante primeira semifinal que vamos a encontrar hoxe pola tarde. Sí, interesante, non? Sobre todo por mor do último resultado entre estes dous equipos na Liga Regular. Creo que, se mal non recordo, foi un empate a 26 goles. Eso fai que os dous equipos sentan ese nerviosismo, non? Nos seus corpos, bueno, ver que son capaces de facer as xogadoras nunha final a 4, que son dous equipos xóvenes, ademais, que teñen ese mesmo perfil de xogadoras moi novas, bueno, a ver que se non lles pasa a factura esa mellor inexperiencia nunha fase senior, non? Pois non podía estar máis de acordo, ademais foi algo que apuntou tamén na entrevista de antes Dani, o adestrador do Cangas. E claro, non é o mesmo xestionar unha ahora en categoría senior, como poden estas rapazas están a nivel de club acostumbradas a xogar o mellor un top 8 a nivel nacional e todo, pero é moi diferente sabendo que se xogan despois, non? Por exemplo, Carballal ahora, tamén o decía o seu adestrador, o primeiro equipo xógase agora pola tarde ese ascenso, non? A Oro, na segunda división feminina, así que a ver como plantexan os dous partidos os adestradores. Sí, é unha exixencia, non? Cangas, pois, é un equipo de nova creación de fai agora, creo que é o segundo ano que compite en categoría senior femenino, pero claro, teñen esa exixencia de clube, de clube galego histórico, e claro, que hai que facer un bo papel, querer tamén elas medrar no campeonato nacional. Carballal, pois eu acabas de recalcalo ti, non? Se o primeiro equipo está aí arriba, as xogadoras xóvenes tamén queren que se teñan en conta, non? O seu bo facer no balonmán. Pois vamos a ver con que nos sorprenden agora os dous adestradores. Hai moito nivel nesta primeira semifinal, hai xogadoras, vemos que está no centro do campo, aínda que vemos agora na pantalla as Laura Madaleno, Iria Augusto, Nayara Costas, moitos quilates aí
Vemos aí a diferentes aficionadas xogadoras do Reconquista de Vigo que xa viñeron a pasar o fin de semana. E vamos a ver como nos sorprenden os dous adestradores tamén, os asiduos da categoría como son Sergio Mayo e Dani Malvido. Preparados os equipos para comenzar. Decíamos, equipos novos, Dura. Sí, a ver, ahora supoño que a proposta inicial dos dous equipos é ver cal é o plantexamento defensivo, non? Nestes primeiros minutos, que teñen varios sistemas que poden defender aberto, por exemplo, ahora Cangas, non? Que parece que arrisca nesta primeira defensa, pero Carballal tamén ten ese potencial para defender aberto, non? Vemos, como decía, ese 3-3, aí vai Isis, el primer gol aos 25 segundos nesta primeira mitade que bate polo corto Alba Mera. Outra das claves do partido, pisando. Bueno, empeza con ritmo forte o encontro, non? Nestes primeiros minutos. Parece que vamos a pasar ben desde a cabina de comentaristas. Iso sempre. E vamos a ver agora como se habitúa tamén, non? Carballal esta defensa que Cangas traballa moi ben desde categoría base. Estas rapazas a teñen máis que traballada. Aí pasos por parte de Lara Fabián. E vemos como Nayara, un ritmo... Teno claro Cangas, ben forte, ten ese papel de favorito e asúmeno ben, non? Arriscando con esa defensa aberta, xogo rápido ao contraataque, e parece que queren sentenciar pola vía rápida, non? Pero xa veremos... Un partido moi largo, non? Exacto. De feito, xa o decíamos tamén pola mañán, aínda que os equipos agora collan renta de 3-4 goles. Por exemplo, na primeira semifinal masculina, aos últimos 3 minutos estiveron con posibilidades os dous equipos de levarse o partido. E vai pasar exactamente o mismo tanto agora como na segunda semifinal que enfrontará o equipo local contra o Lavadores. Parada de Alba Mera. Sí, está claro que cando é eliminatoria os encontros, o estado emocional durante o encontro, saber pasar esas fases que sempre son complexas durante o encontro, o equipo que mellor sepa adaptarse aí será o que se leve o encontro, non? Pois vamos a ver agora que está xogando moi ben eses desdoblamentos de unha exxogadora de Cangas como é Adriana Rial, non? Carballal, están indo bastante ben, con unha idea moi clara de o que teñen que facer seguramente, porque xa prevían que o mellor lle podía salir así o Cangas. Bueno, tamén porque Carballal é capaz de facer esa defensa aberta, polo tanto seguro que nos adestramentos teñen ben traballado para o ataque posicional. Que ben Lara, que continúa, e vai Adriana, e adentro, os dous goles de Carballal. Moi bo gol, con moita calidade técnica, a verdade é que un gusto, non, ver esa capacidade de Adriana. E vamos a ver agora que unha das claves que decía, non, que comentaba o adestrador do Carballal, Sergio Mayo, era frenar, non, o levar a Cangas a un ataque posicional, que non correran, que elas se encontraban moito máis cómodas aí. E vamos a ver como se desenvolven nesta faceta do partido agora. Divertido, un plantexamento diferente na defensa de Cangas, a de Carballal, e, bueno... Moi ben tocado. Está ben que vexamos este tipo de diferencias entre un e outro equipo. Temos aí a Lara do campo e a Inés Roca no centro dese 6-0. Flanqueadas por Isis. E no outro lado por Eva Fernández. Aí vai Iri Augusto, parada agora de Paula Comendador. Temos aí que, como decía, ritmo endiablado, Dubra. Sí, a verdade é que non lle teme o partido tampouco Carballal. Se busca tamén ese ritmo alto. Creo que os dous equipos se conocen moi ben, tanto de categoría juvenil como de categoría senior, e, bueno, iso fai un aliciente competitivo emocional moito máis alto. Moi ben aí. Está lendo moi ben. E outra vez Adriana polo corto, cambiándolle a ubicación agora, Moi ben esa xogada de ataque que a pesar da defensa aberta, pois son capaces de manter a mobilidade de balón rápida, levar o balón dun lado a outro, e manter esas progresións sucesivas. A verdade que moi ben Carballal. Está lendo moi ben esa defensa agora. Carai, Carballal pasou dun 6-0 a un 5-1. Vannos a dar traballos adestradores,
Bueno, mellor para nós. Buscaba o Xío o lanzamento. Unha xogadora que cando lle toca o turno tamén ten unha moi boa muñeca, a zurda de Cangas. Unha mágoa porque marchouse pegadiño Pau. E repite procedimento Carballal. Lástima tiña compañeira sola que ven ahora Laura Madaleno rexeitando ese balón e viña de dentro. Viña de dentro da área, correcto. Boa decisión. E bueno, que eu creo que o Cangas buscaba inicialmente un parcial positivo, non? Con esta defensa aberta, tamén sorprender un pouco, pero bueno, o que falamos, Carballal adaptouse ben nestes primeiros 5 minutos de encontro. E bueno, agora veremos quen é o que leva a batuta do encontro. Vemos aí a Laura, unha xogadora que ten moitos recursos, sale moi ben o forte, sale moi ben o débil, reparte moi ben o xogo. Sí, quizás sea, bueno, decía tamén Sergio, non? Ao principio, nesa entrevista, unha das mellores xogadoras da categoría. Sí, a bo seguro é determinante para o xogo do seu equipo. Para despois de un ciclo de pasos un poquinho máis do permitido, non? Sí, pero bueno, é normal de a defensa que bo vaya pase. Gesto, vaya gesto técnico. Iso xa sale de memoria, Iria, que ven Iria tamén unha moi boa xogadora, que ademais é moi versátil porque agora Dania estaba utilizando na primeira línea do 3-3 e defende moi ben no centro do 6-0, por exemplo. Finta, lanza de fora, equipos moi completos os que temos aquí nesta primeira semifinal, pero as porterías tamén xogan. Sí, neste tipo de finales a 4, a verdade que o tema das porteiras eu creo que tamén teñen esa presión excesiva, elas saben, no, que poden ser determinantes en certos momentos nestes encontros de eliminatoria. Creo que están a facer un bo papel nestes 6 primeiros minutos as dúas porteiras, a verdade que sí. Dúas paradas para Carballal, unha parada para Cangas. Temos que dicir que nas semifinales da mañán as porterías foron determinantes porque os porteiros que máis pararon foron os dos equipos que conseguiron o pase a final de mañán. Suele ser unha das chaves. Vemos como Cangas xa cambia tamén o sistema defensivo, ponse nun 6-0. Ui, va. Vaya golpe aí, Sara quedouse sen ideas no lanzamento. Vemos aquí a repetición, como Nayara lle pica, e Iria lle acompaña con brazos, volve Isi só chut, e como cambiou tamén, Xa pola mañán vimos unha capacidade dos extremos moi alta a hora de definir, a verdade que estas rapazas non se queren quedar atrás, non? Moitísima calidade, tanto de extremo esquerdo como de extremo dereito, e, bueno, empezou ben o Carballal, non? Con un parcial de 1-4, veremos a ver se Cangas se refai. Como decíamos, son xogadoras con moita calidade para poder facelo. Ahora que non nos escoitan elas, podemos dicir que teñen aí o seleccionador feminino, juvenil feminino, que anda pola grada, Budi, para tentar, non? Ver, hai moitas xogadoras de primer ano que son susceptibles, non? Do ano que ven poder participar e estar nese rol da selección. Sí, é o que falaxes de que hai moitísima calidad nos equipos, calidad juvenil, ademais, non é só o senior. Que ven ese pase que a esquerda, e o balón que dá na parte do muslo, e agora pasivo, moi ben a defensa do Carballal, agora deixando sin ideas prácticamente o Cangas. Sí, está un pouco atascado en ataque o Cangas, bueno, depende moito tamén de Laura Madaleno, o seu xogo, esa xogadora encontre a facilidade para que ten un contra un, para ganar superioridade para as súas compañeiras, e bueno, están esperando un pouco estes primeiros instantes a ver quen toma esa responsabilidade, non? Vemos que ben está movendo, está xogando, as xogadoras do Carballal están movéndose moi ben sen balón. Iso que lle está provocando tamén algún erro na defensa do Cangas. Vamos a ver aí Sara. Non hai nada. Vamos a ver aí ese pase que vai cara a Iria. Torna cara ao centro, moi ben a defensa do Carballal, moi ben o repliegue, Ben a porteira arriscando un saque de contraataque, porque a verdade que non só teñen este papel determinante a hora de parar balón, sino que ese tipo de pases de goles que poden dar goles fáciles e que desatasquen o xogo do equipo. Non lle gusta a Dani Malvido como empezou o encontro e vemos que pide tempo morto. Punto uno.
joder, si llegamos allá vamos a intentar meterlas al final. No empecemos a hacer a la portera internacional, porque si no estábamos ahí, en vez de un 1-4 era un 3-4, ¿vale? El problema que estamos teniendo atrás es que ellas están fijando, están moviendo súper rápido el balón. Vamos a romperlo 5-1. 5-1. Nay, quédate. Anas, entras en el 2 allá. Nayara en el centro. Anas en el 2 allá. Iria en el 2 de aquí. ¿Vale? Sigue Cancelas allá. Sigues Laura aquí. Exteriores. Separaros, por favor, con los extremos, porque ahora van a quedar espacios fuera. Separaros con los puñeteras extremos. Vale, en ataque. Viene Iria, entra Mencía. Viene Iria, entra Mencía, empieza tú en el centro a jugar un Cangas 1, Madaleno, aprovechar que tenemos a Mencía aquí con este cambio corto y vamos a iniciar los Cangas 1 de aquí para allá, a partir del punto fuerte de ella. Y otra cosa, cuando estéis en 5-1, os van a jugar el puto desdoble largo de lateral. Mete una presión arriba, si acabas en mixta, me da igual, y el resto juntitas y las exteriores separadas. Tías, y Alba, sacamos el balón rápido, vamos a meterle un poquito de presión. ¡Vamos! Pois moi boas palabras de Dani Malvido, a verdad que está dando no clavo. A verdade é que con moito coñecemento do seu equipo, non? Como, bueno, pero amosou que ten o encontro moi ben preparado do rival e do seu equipo. A verdade é que moita información, dá gusto escoitalo e agora veremos se o equipo plasma na pista. E vemos que se incorpora ali no lateral dereito do Cangas Anastasia Doder. E aí vai, aí non tirou de pizarra porque non a tiña, pero que dixo o fixeron as rapazas. Exactamente. A ver ahora, terceiro sistema defensivo en 10 minutos. A verdade que xogadoras moi físicas no Cangas. E veremos que como se adapta de novo Carballal a este sistema. Pois vamos a ver agora. Xa lle dixo así, que fixeron aí un par de cambios na primeira línea, de novo polas zonas exteriores, que foi tamén algo que recalcou Dani neste tempo morto. Intenta girarse aí Nayara, balón para... Oye, que ben Adriana, conseguindo aí esa posición antes de que a xogadora do Cangas, de que María Cancelas quixera facer ese lanzamento. De novo, balón para Carballal. Vamos a ver agora que prepara Sara Pereira, xogadora que está aos mandos do Carballal. Moven aí, farán esa... Ahora estou pendiente dese fan ese desdoblamento largo de lateral, que ainda non o miramos, que foi o que cantou Dani. Pero están xogando moi ben cos bloqueos do pivote agora. Sí, é moita variedade de sistemas, non só un sistema, non? Teñeno claro. Bueno, ten unhas poucas de dudas as defensoras de Cangas, non saben todavía como frenar esa mobilidade que recalcaba Dani no tempo morto. E bueno, estamos todavía iniciando, non, este encontro. Moi ben, Mencía tamén, o que decía, que ben Anastasia. Moi ben tamén, en ataque sí están seguindo as indicacións de que empece Mencía, de que faga esa. Moi ben Anastasia tamén agora nese robo. Ollo que vai o balón para Laura Madaleno. Como acolleu? Madre mía. Balón a man, 7 metros claros. E 2 minutos tamén claros por esa oposición no lanzamento de contraataque. De novo un saque largo que desatasca ao Cangas, que pouco a pouco, non, a pesar do bo facer de Carballal, pois está aí no encontro. Vamos a ver os 7 metros sen moito aderezo. Hoxe pola mañá miramos un duelo de 7 metros, lanzamentos bastante bonitos, temos que decir. Así que 4-5 no marcador. Fixo efecto ese tempo morto do adestrador de Cangas. E volven subir a defensa. Volven a ese 3-3. Ante a exclusión ahora. Para Nayara. Volve a defensa presionando. Junto con Laura axudando. Moi ben aí. Moi ben os cambios tamén. Están moi activas as xogadoras. Deixan ir hacia fora. E Adriana, que está definindo increíble, A verdade que está sendo un parte fundamental de que o seu equipo se manteña arriba no marcador, non? Vamos aí, Uxía, que volve ao campo. Se Isis lanzaba e Adriana tamén, Uxía non se quere quedar atrás. E mostra aí a súa calidade dentro extremo. Aí vemos a afición de Cangas na imaxen, con algún infiltrado que coñecemos do Rosal. Vamos a ver como vai agora. De momento empate, non? Nesta superioridade, Dura. Sí, 1-1, que Cangas sigue presionando arriba, pero a
A verdade que Carballal, a pesar de ser unha xogadora menos, pois ten oño ben adestrado, pases cortos, cruces cortos, que haxa moita mobilidade do xogo, bueno, está lle dando certa vantaxe. Ui, va. A verdad que hai golpes que son un pouco escalofriantes, pero que mellor que non queden en nada, e que as rapazas poden seguir disfrutando. Vemos aí como Dani está pendiente tamén dos cambios, pasivo, moi ben a defensa agora do Cangas. Ollo aí que se levanta, lanzamento sinxelo para Alba Mera. Sí, pero bueno, tiña que lanzar, xa estaban ao límite do pasivo, recupera Carballal, ademais, a xogadora ahora volta a igualdade. Balón por empate. Exactamente. Vamos a ver que prepara Laura Madaleno. Volvemos a ver que entra Nayara no lateral dereito. Saliu a meter ese gol e a seguir defendendo aí no 5-1 Anastasia. Vemos que ataca Mencía de novo, balón para Nayara. Mencía outra vez, moi ben o débil, que ben sigue a bola, moi ben esa man. Agora da xogadora do Carballal de Lara Fabián. Vamos a ver este novo ataque. Baixan a 5-1 ante a volta a igualdade na pista. Que sí que lles fixo, causou efecto esa defensa. Sigue apretando aí a afición do Cangas, solicitando pasivos colexados que levantan a man. Moi ben aí a defensa, Lara Fabián que quere trasladar, no. E encontrar o oco outra vez pola zona exterior. Sabe que sin precipitacións no ataque Carballal. Dous pases marca o árbitro. Aí balón para Lara Fabián. E agora recordamos que o fixemos pola mañán, que todos permítese sempre o saque do golpe franco e un lanzamento. E se siga vendo golpes francos, así sucesivamente hasta que rematen os ataques. Moi ben aí. Pasos claros. Sí, creemos que pasos claros, pero tamén moi bo o xesto técnico de Lara Fabián, cambiando o balón a man esquerda e aloxando o balón o pau largo. E nas situacións de pasivo sempre é fundamental poder contar con unha xogadora que teña lanzamento exterior, e Carballal, pois neste caso... Oxe non conta, non? Decimos, hai tamén moitas xogadoras que podían estar aquí, están en Lanzarote. E vemos aí outra vez Laura Madaleno, que seguramente buscará ese un para un, que ven sin balón aí. Anastasia, que pon o empate no electrónico nesta Ecuador da primeira mitad. Sí, está xogando ben Cangas, no cambio de Madaleno a xogar de central para iniciar a través do 1 contra 1 ou do 2 contra 2 despois en zona central, como recalcaba Dani no tempo morto. Está a salir ben no ataque posicional a Cangas. Está xogando Adriana sola, casi, daña o balón, ela vai para diante, para atrás e mete gol. A verdade é que está a xogar moi ben, a definir moi ben. Que ven Anastasia outra vez. Ollo. Como saliu esta xogadora, porque leva 3 de 3. Intercambio de goles nestes momentos do encontro. Agora son os ataques os que se están impoñendo claramente as defensas, que están un pouco máis soltas as xogadoras tamén a hora de xogar. Así como no primeiro partido da mañá, que eran as 10 e pico, costou despertar un pouco, pois neste partido da tarde tamén, non? Un viaxe seguramente que teñen que chegar as xogadoras, se non estaban aquí pola mañán, pero as 4 da tarde sempre unha hora que custa un pouquiño máis arrancar. Sí, comes igual a unha hora non habitual, non? As xogadoras cambian de hábitos, bueno, o viaxe, ao final a boa temperatura que temos agora en Galicia, pois tamén influi. En Carballo, en Galicia, en Carballo concretamente. Vamos a disfrutar do fin de semana, entonces. Volve aí Anastasia co balón. Oye, que non se está pensando moito, Está indo a lanzar, a fintar, variando tamén a salida, está saindo tanto punto, se encara dende a dereita o punto débil e se está no centro agora que vai salir o punto forte. E tamén xogadoras moi completas, as que están agora mesmo en pista dos dous conxuntos. Levanto pulgar Laura Madaleno. Se cruce con pivote, procedimento que tamén agora é moi utilizado, que ben Mencía. Estáse desesperando un pouquiño
a pivote do Cangas Nayara porque está cortando moi ben en contra do balón. Vaya paradón. Vaya paradón de Pablo Comendador, que esperou aí a Uxía, Será cuarta ou quinta parada, verdad que non... debeu tirar forte porque levou a man ao codo. E vemos aí como Laura Madaleno, ollo que non se confíe. Golpe franco. Bueno, cuidado aí. O balance defensivo de Carballal. Vemos aí que Dani fai 2 cambios, entra Irene Romero, pivote, e volve a coller o lateral esquerdo Mencía. 7-7 no marcador, este vai ser un partido bonito. E o que lle queda, move aí, que ben están, non están, que ben Mencía. Que ben Mencía, que meteuse polo único oco que había, Sí, eu creo que Cangas, as xogadoras son un pouco máis físicas, non? A hora de poder facer eses uns contra uns, que Carballal, que necesita moito máis esa mobilidade, non? Tanto no ataque, que estábamos recalcando, pero tamén na defensa, esas defensas impares, que creo que ten que ter uns conceptos diferentes, non? A defensa de Cangas, non? Se, ao final, a carencia física, moitas veces dada pola xuventude das xogadoras, pois fai que teñas que defender de maneira distinta. Tras o erro dos 7 metros, que ven a axuda de Iria. Moi ben agora o balón para Nerea. Ollo, 2 minutos por este. Admite a xogadora tamén si metiu a súa compañeira, está admitindo efectivamente que cerrou co pé. Ora sabemos que son situacións de moito perigo para os extremos. Estánse tamén, os colexados teñen a vista moi posta nese tipo de accións. Vamos a ver Nerea despois do lanzamento do Cangas que falla a xogadora do Carballal. Non sei se apreciou na imaxe, pero parou o penalti o fotógrafo despois do rexeite no poste. Todos 2 erros agora, non? Sí, 2 de 7 metros seguidos. O decía pola mañán tamén, o comentaba aquí con Iván. Isma nos decía o adestrador do Porriño que este tipo de partidos hai que ter moi en conta os lanzamentos de 7 metros e as superioridades, porque é o que decide un partido axustado, non? De momento está todo moi apretado. Cando hai moita igualdade, non, entre os equipos, os lanzamentos de 7 metros. Foi ben, Laura Madero. Moi bo gol, outra vez un contra un. A verdade que esta xogadora dá igual o punto forte que o punto débil, xogadoraza. A verdade que está encontrando solucións. Vamos a ver agora Carballal como sigue. Isis que pasou do extremo ao lateral e as mete igual tamén. Non lle importa esta xogadora. A ver como defende tamén o Cangas agora 2 zurdas, tanto Isis como Nerea, que é algo que seguramente non se encontren durante moitos partidos en Liga. Vamos a ver. Xogas en porteira, esta inferioridade Cangas. Arriscando. Vemos como Carballal tamén sube a súa defensa, ao contrario do que leva facendo o resto do partido. Que ben Anastasia Doder, que sacou petróleo, A verdade é que un contra un moi difícil de parar se esperas dentro dos 9 metros, complexo. E ollo, valentía por parte de Laura, que errou o anterior 7 metros, se volve e transforma. Sí, por algo é a máxima goleadora do seu equipo, non? O sea, toma a responsabilidade, así o fai. Vamos a ver agora como xoga esta superioridade o Carballal. Vemos que xa recupera tamén a xogadora excluída Cangas, así que non vai haber moito por decidir. El lanzamento de Isis fora. Bo lanzamento. A verdade que foi moi boa selección de lanzamento, non? Mas que, bueno, escapouselle fora, pero creo que aparte ten confianza, non? Está xogando moi ben e é importante probar tamén que teñen capacidade de lanzamento exterior. E tras o tempo morto, Cangas un por riba agora mesmo. Que ven Nayara. ¡Buah! Que pinta punto forte. Creo que Sergio Mayo vai pedir tempo morto ou ha de estar a piques de pedilo. Porque, como decíamos, despois dese tempo morto que pediu Dani, axustou 3 cousiñas, comentoulle como facer as súas xogadoras e o marcador é totalmente diferente. Isis de novo, que ven Sara.
non se decidiu aí a lanzar a xogadora do Carballal. Bom movimento por parte do Carballal outra vez, que tiña superioridade ganada hacia o extremo dereito. E de novo esas circulacións cortas lle están supoñendo a Cangas aí un quebradero de cabeza. Moi ben, defensa interior, a verdad que está moi clara. Sí, Cangas ten claro, teñen pouca capacidade de lanzamento exterior, neste caso Carballal, pouca salida, a pesar desa defensa aberta, pronto recúan hacia atrás, xogan co blocaxe, bueno, neste caso, pois, dou unha defensa interior do Cangas. E Adriana, que sigue o seu, dende o extremo, dende o punto de 7 metros, que bateu a Irene Ríos. Cambiou aí a portería Dani. E pon o 19 no marcador, faltan 7 minutos para acabar esta primeira metade. Sí, minutos importantes, está costando as últimas defensas ao Carballal, está encontrando facilidade Cangas e veremos se son capaces de... Oh, madre mía, a esquerda tamén. Cenas... A vaselina coa man esquerda, a verdade que de novo superando un contra un, ten que axustar as axudas Carballal, como sea. O 5-1, a verdade que lle está costando un pouco máis descifralo. Pero estamos mirando como as xogadoras do Carballal están facendo bastante tamén este procedimento de extremo por fora. Resultoulles moito contra 3-3, pero a verdade que tamén Cangas axustou moi ben, está axustando moi ben, que ben, balón aí. Moito máis cómodo Cangas, sí. Está impoñendo tamén pois esa veteranía un pouquiño máis ca Carballal a hora da competición. Que ben continuado. Unha mágoa. Unha mágoa, sí, son momentos importantes. Agora faltan 6 minutos. Vamos a escoitar agora o adestrador de Carballal, que creo que é importante estes 6 minutos que quedan para acercarse no marcador. Trabajamos esto, cuando ya iniciaron, ya votaron hacia atrás para que las treses puedan subir y no asumir el 1 contra 1 de 6 metros ni con tanto espacio. Pero la estamos cagando. 2, no hacemos el cambio que tendrás que hacer, meter una 5-1. Vale, pues está yendo la olla, ahora me repliegue y una defensa. Estáis dejando las superioridades defensivas nuestras, que sabéis que hacen la acción con Gabriel y se van, estabais así, 2 para 2 con todo este espacio. No quiero aquí las 12, es picar hacia atrás, la que va a subir son las 13. Vale, sí, bien. Pois tamén recordando o plan de partido, non? Sergio Mallo dicíndolle ás súas xogadoras que estén un pouco máis arropadas polas defensoras centrales para poder suplir, non? Eses seus paraóns, neste caso de Anastasia, Mencía e Laura Madaleno, porque se estaban quedando un pouquiño atrás. Sí, comentábamos, non? Que empezou moi ben a defensa 6-0 do Carballal, o encontro, estaban tendo dificultades ahora nestes últimos 5 minutos de primeira parte. Bueno, teñen que volver a axustarse, volver a ter esa mobilidade entre as tres e as segundas, e, bueno, a ver se así son capaces de frenar a capacidade goleadora que ten Cangas. Vamos a ver agora se surte efecto o que comentou o adestrador do Carballal. Ahora pasa aí Nerea, van a buscar ollo cos pasos casi, preparada, moi intensa tamén Laura Madaleno en defensa tamén aí, querendo chegar a todo. Sí, físicamente que está aguantando nas defensas nas certas, se ha avanzado. Que ben, moi ben, 2 minutos. Bueno, pues un tempo morto que saliu a pedir de boca, non? Podemos decir. Sí. Ataque posicional, gol e 2 minutos para o equipo rival. Ese gol de Lara Fabián, la xogadora do Carballal, tamén hai que dicir que Dani está rotando máis as xogadoras porque ten xogadoras para poder facer ese tipo de rotacións, aínda que Sergio está cambiando as xogadoras de postos tanto a nivel ofensivo como defensivo, non ten tanto do que tirar precisamente por lo que decíamos antes, ¿no? Que o primeiro equipo necesitou a un par de xogadoras en Lanzarote e iso lastralles un pouco, equivócase aí, non chega tamén Adriana, Uxía, que isto vai de pases largos,
Sí, a verdade que Que ben. bueno, moi bo gol no rechace, unha pena, había defendido moi ben desta volta Carballal, encontrouse cun rexeite nos 6 metros o Cangas, bueno, pues un gol en inferioridade numérica. Que iso dá moito aire, e sobre todo nestes últimos 4 minutos e medio que quedan por disputar desta primeira metade. E vamos a ver aí Sara Pereira. Ui, vaya golpe. Nada. Bueno, os colexados entenderon que non hai nada. Primeiro paso sí que foi un golpe forte, segundo, terceiro paso estaba libre, bueno, pues, que xa sabemos que neste tipo de partidos xa que xogar ao límite do reglamento, non? As defensas están sempre aí sacándose as cosquillas. E agora que este Vila de Noia está collendo moito color, afición do Cangas que está a dalo todo aquí a nosa dereita, afición do Carballal que foi enchendo pouco a pouco a grada a nosa esquerda, e moitos rapaces e rapazas. Que ven Anastasia de novo, está sendo determinante a xogadora do Cangas. Dende que saliu ao campo o ataque posicional do Cangas, pois colleu outro color, non? Pois sí, a verdad que está indo con todo para dentro. Esperemos que o irmán tome boa nota de isto, que é tamén moi bo xogador. Xa recupera. Que ven agora, moi ben. A importancia dos amagos no momento xusto, dicíamolo pola mañán tamén. Sí, xa te estaba escoitando a través da retransmisión como falabas dos amagos. É importante este gol de Carballal xusto no momento no que Cangas recuperaba a igualdade numérica, estaba a entrar a xogadora e conseguir un gol polo lado contrario que quita presión, non? Ahora a defensa do Carballal. De novo diferencia de 2 goles a favor de Cangas. Que ven aí as mans, moi ben aí a xogadora Eva Fernández do Carballal. E vamos a ver, me parece que están un poquinho máis xuntiñas, non? As xogadoras do Carballal, que lles está a costar un poquinho máis o Cangas. Sí, funcionou ben o tempo morto, a pesar de que Cangas conseguiu meter 2 goles en inferioridade, pero Carballal estaba axustando ben. Que ven outra vez. De novo Lara Fabián, que cando non é Adriana, pois está sendo ela que está subindo un poquinho máis o peso ofensivo. E de novo aí Laura Madaleno, que ven a continuidade, balón para Uxía. Ollo que esta xogadora pode salir con cualquier cousa. Aí ates. Moi ben, a verdad que moi bo gol donde parecía que non había nada. E que en contra está abonada, non quere deixar caer esa, como decías tú antes, Dubra, esa calidade que amosaron os extremos durante a mañán, pois tampouco queren as xogadoras do Carballal e do Cangas ser menos. Encaramos xa casi o último minuto e medio desta primeira metade, 14-12 no marcador. Vemos aí que ataca Sara Pereira, a xogadora que ten unha finta moi potente tamén, Sara. Sí, a verdade, está levando moi ben a batuta do xogo durante toda a primeira metade, no central. Que ven aí, falta en ataque porque gañou a posición. Nayara é moi inteligente, e gañou a posición moito antes de que como era a xogadora Eva Fernández, quixera entrar aí entre 1 e 2. Xogadas difíciles de arbitrar, non? Están aí ao límite entre a falta en ataque e os 7 metros, sempre é difícil esa toma de decisións arbitral. Vemos aí como sale Nayara de novo, balón para Iria, Madaleno con moito espacio. Iso é o que busca o Cangas e o que non quere ver o Carballal. E vaya gol. Moi bo gol desde o extremo esquerdo. Mairea, sí señor. Ese 15-12 no marcador. 45 segundos para rematar a primeira mitade, recupera Nayara. Balón arriba para Laura Madaleno. Que... Ollo, como está tamén a porteira Paula Comendador. Se aproveita Carballal esta superioridade no contraataque. Que ven balón, que ven aí a finta de Eva de novo. Dalle a oportunidade ao Cangas de ter un ataque máis. Quedan 20 segundos. De novo a porteira do Carballal protagonista para salvar o seu equipo, pois do que podía ser un +4. Moi ben Carballal aproveitando a superioridade no contraataque. Vamos aí que vai Nayara ao centro, intenta fintar a Iné, moi ben a Iné. Eu penso que se vai acabar con este lanzamento, non? Sí, pois un lanzamento directo ahora por parte do Cangas. E ollo que tanto Anastasia como Iria son asiduas a meter goles deste tipo, Vamos a ver. Moita altura.
Está aí indicacións previas de Dani para este lanzamento. Recordamos que se o balón de Iria impacta na faciana de algunha das xogadoras, vai se perder o resto do partido. Vemos aí como xa se lle foi moi arriba. Lamenta Iria, dice, intentei no, pero non foi posible. Estuvo ben. Tras unha primeira mitad igualada, como vamos ao marcador con este 15-13, vamos a ver que retoques dan os adestradores no descanso. Vémonos na segunda parte, Dura. Sí, despois desa primeira parte, no 13-12 non, parecía que Carballal iba a dar esa remontada, pero bueno, encontrou dos recuperacións de balón o Cangas, conseguiu esta diferencia para irse ao descanso máis tranquilas, e agora veremos se o factor físico pode ser fundamental nesta segunda parte pois a favor de Cangas, ou se polo contrario Carballal pois é capaz de seguir competindo tan ben como está a facer os seguintes 30 minutos. Pois vos deixamos aquí coas imaxenes do partido, e mentras se falla aquí o sorteo no Vila de Noia, volvemos na segunda metade. Está ben. Vale, está apagado. Sí, apagado. La verdad se esperaba un partido menos igualado, no es... Rápido que temos que marchar, que temos máis partido, vamos! Despois que? Aí ven, Vale, eu creo que... mira, está máis alto, El lavador tema de son 5 escaleras, Manche para que no se primero jugador para aparecer por ahí o por aquí, pequeño. también, pero ya mucho altura. Vale, lo digo que aparece por ahí. No lo dejas raro, tío. Gana el sábado que hay que alto. La afición, tal. Los 50, vamos, al circuito. Es así. Partido de primera vuelta, Cangas le ganaron. Cambio de entrenador incluido por medio y tal, pero bueno. Gracias. Seguid el partido, seguimos. Gracias.
Final senior feminina. Jessy, contanos un pouquiño como se leva isto de organizar esta Final Four aquí no pabellón municipal Vila de Noia? Bueno, pois a verdade é que dá moito traballo, pero paga a pena, porque disfrútase moito e a toda a xente que nos gusta o balonmán isto é maravilloso. Contanos un pouquiño, porque para quen non o saiba, os vosos equipos clasificáronse, non todos, pero sempre algún tivo oportunidade para as Final Four. Vemos o exemplo do xuvenil masculino da semana pasada. Que significa isto para o Xiria? Pois para nós é un orgullo, ao final é unha motivación que te anima a seguir todas as tempadas traballando coa base. Para nós é o máis importante traballar cas nenas e cos nenos e que eles tamén vexan, elas vexan que todo o traballo ten a súa recompensa e vivan esas finales con moita ilusión. Bueno, Jessy, ti levas aquí dende a mañán como a nós e levas vendo todo o día o ambientazo que hai e, bueno, contanos, despois xoga o Xiria, valónanos un pouquiño o ambiente que había e o que vai haber despois. Bueno, pola mañán houve boa acollida, a verdad que as aficións visitantes animáronse a vir e houve moi bo ambiente, pero bueno, esperamos que o plato forte sexa ahora ás 6, que as nosas rapazas necesitan todo o apoio posible, e despois ás 8 tamén temos o partido dos chicos, así que esperamos que este o pabellón a tope. Nada, Jessy, ainda nos queda unha longa tarde por diante. Pois nada, moitísimas gracias, esperamos que sigas disfrutando do espectáculo. Gracias a vos. Pois xa estamos de volta despois desa entrevista de Katy con Jessy, unha de tantas responsables que hai hoxe aquí neste pabellón Vila de Noia de Carballo para esta preparación que a verdad é espectacular. Os espectadores só poden ver a parte de dentro dubra, pero se hai algún que non comeu ou que está para comer, fora hai pulpeiro por se quere acercarse hasta aquí, e hai unha cantina espectacular con moito ambiente. E oye, pois como decía tamén, despois do partido do Xiria e a posterior está o partido de Primeira Nacional que nos enfrentará vos contra Cañiza, así que tarde de balonmán en Carballo. Sí, a verdade é que dá gusto, dá gusto ver o ambiente entre aficións galegas que se está a vivir hoxe sábado, e bueno, pois non queda outra que seguir animando a xente. A verdade que está sendo un espectáculo e gracias a agradecer sempre a xente que colabora co clube para que fases como esta se salgan adiante, non? Vemos que xa están en pista as xogadoras do Cangas e tamén as do Carballal. Aí con un par de cambios no Cangas. Vemos que vai coller agora o lateral dereito Marta Piñeiro. Sigue María Cancelas no extremo dereito. Non iba a ser outra que Laura Madaleno no centro. Iria no lateral esquerdo. A xogadora Mairea no extremo esquerdo e Nayara no pivote. E poucos cambios no Carballal. A verdad que continúan as mesmas xogadoras que remataron esta primeira metade. E a primeira acción do partido, moi ben Iria nesa finta de brazo, pero non conseguiu transformar. Bueno, a política dos adestradores, igual que na primeira metade, non? As rotacións do Cangas, mantendo o nivel competitivo alto, e Carballal, pois, aguantando, non? Sale con todo esta segunda metade para ver se lle pode dar a volta ao marcador. Vemos aí xogando un pouco atrás agora Carballal, non? Nesta defensa 6-0 que sale o Cangas. Moi ben Sara, que moi ben as axudas tamén, non? Por parte das xogadoras do Cangas. Ese bloque defensivo, ese bloque da defensa central con Nayara e con Iria está moi ben plantado. Tamén decíamos pola mañán o traballo que fixo o xogador do Rasoeiro, Omar, o traballo que está facendo Nayara a nivel defensivo. Está sendo moi bon as axudas ás compañeiras tamén. Les está dando moito apoio e agora, pois, Lara Fabián de novo, non? Ollo
Que vaya outra cousa. Eso Esta rapaza vaya outra cousa. Xoga outro ritmo, Hasta lle pide perdón da cámara, mirad ahora. ten tempo a todo. Pero qué clase, qué toque de calidad aí para superar a Paula Comendadora, porteira do Carballal. Sigue mantendo esta renta de 2 a favor do Cangas. Sí, estabas a comentar, non? Ese traballo que teñen moitas veces ese central defensivo, o traballo oscuro que suele facer as boas defensas, non? Eses xogadores que teñen que facer ese traballo oscuro, que fan moi boas defensas e que gracias pois ao recoñecemento da afección pouco a pouco se está a ver máis no balonmán, non? O traballo que están a facer. O bonito que é facer unha boa defensa. Non? Sí, estuve agora comendo aí con un adestrador e comentábamos, non? A verdade é que moitas veces se perde ese control que antes había de defensa, contraataque, agora é moito máis dinámico, moito máis veloz. Despois dese 7 metros que marcaron os colexados por esa defensa interior da xogadora do Cangas de Mairea, no lanzamento de Isis transforma de novo Adriana Rial, que está abonada os goles igual que Laura Maladeno no Cangas, pois ela é a que está levando o peso goleador do Carballal. E Iria, moi ben. Iria que é unha xogadora que tamén cando se levanta desde os 9 metros é moi perigosa. Que ben ese amago aí de cruce. Da escola de Charlie. Eu cando atacaba mellor facía iso, pero a verdade gusto ver eses xogadores que teñen esa capacidade, non, para enganar defensas da nada. E sobre todo facelo dominando ben o ciclo de pasos, que é quizás o complexo dese tipo de accións. Vemos aí como Sara Pereira están agora moi metidas as xogadoras do Cangas. Os inicios de segundas metades sempre son importantes. Despois das apreciacións dos adestradores, Isis superando tamén. Que ven aí, moi ben ese balón, moi ben o bote. Ou no pé, señala o colexiado. E bueno, 4 minutos, un intercambio de goles entre os dous equipos. Os ataques estánse a impoñer neste inicio. Veremos cal é a defensa que se axusta antes. Volvemos a repetir polo tema das rotacións, a ver se non lle pasa moita factura ao Carballal, que foi o que menos rotou porque non pode rotar tanto, pero de seguro que vamos a ver un final de partido axustado. Sí, a ver, o tema das rotacións é complexo, non? Si as faz che sale ben, pois que ben, todo o mundo chegou descansado e tal, pero bueno, ao final nunha eliminatoria o que vale é ganar. Ni máis ni menos. Estas xogadoras queren estar na final de mañán con un pouquiño máis de tempo de descanso tamén, ¿no? Porque al final femenina que ven Sara Pereira, 7 metros e 2 minutos, aí. Sí, vemos como Carballal está a xogar de maneira diferente no ataque posicional respecto á primeira metade. Sara está empezando desde o lateral esquerdo, parte con unha permuta máis co desdoblamento a xogarse un contra unha parte central e por ahora está a resultar. Vamos a ver ahora Adriana Irene que se queda atrás. Parece que non sei se vamos a ver a repetición, pero foi un lanzamento un pouco extraño, non, por parte de Adriana, como que se lle quedou pegado, que non soltou o balón seguro no momento que la quería. Sí, pero porque lle botou diante, non, tamén a porteira, non, que cambia a súa profundidade nos 7 metros, é un xogo psicológico que teñen aí entre unha xogadora que estaba a meter todo o que tiraba, pois a porteira intentou actuar de maneira diferente e se liulle ben. Vamos a ver agora que plantexa o Cangas neste novo ataque. Aí se quedan un pouco pasivo, efectivamente. Moi ben. Ollo que non hai porteira, agora sí. Moi ben a defensa do Carballal, nesta defensa difícil de enseñar, ter este contacto que non é falta, que che permite presionar, é moi difícil de enseñar en categorías base, fixo neste caso moi ben Sara. Moi ben, aí ese bloqueo, outra vez o amago e agora apareceu Irene Ríos con esa parada. De seguro que vai volver a intentar Sara. De novo, nesta superioridade. Que ben Sara,
Moi ben, aí están, decías, apuntabas Dubra que está buscando moitos uns para uns agora de outra maneira, un xeito diferente. Parte desde o lateral esquerdo, busca esa zona central, eu creo que non se percataron un pouco Da superioridade. Da superioridade, siguen xogando igual, bueno, creo que ahora sí algo teñen preparado. Moi ben, balón para Adriana. Sigue, varía, ela tira arriba, tira abaixo, tiro corto, tiro largo. Pouco lle importou fallar nos 7 metros, a verdade é que dá gusto ver xogadoras así, non? Ni unha queixa na pista, é todo positividade, e o equipo sempre medra, non? A partir dese tipo de xogadoras. E vemos que pon o empate no electrónico, 17-17. Vamos a ver agora que prepara Iria, volve a pelota para Laura Madaleno, balón caro extremo, parada de Paula Comendador, que toca ese balón, que posteriormente toca no Pau. Moi bo detalle de Irene Romero, Ríos, de esperar na esquina por se hai un lanzamento desos de portería a portería, ou agora os porteiros teñen moitas cousas que facer, ademais de parar. Sí, ver eso non fai máis que enriquecer o seu xogo. Que ben a defensa, moi ben as axudas defensivas, moi ben Nayara cerrando aí o paso pivote, e Iria axudando ahora sí a Iria Augusto axudando a Iria Romero. Si volve a cambiar o tipo de defensa Cangas. Moi ben Adriana de novo, aguantando aí arriba. Inicia co 6-0, volve a cambiar o 5-1, que na primeira metade lle saliu ben. Bueno, veremos ahora Carballal si é capaz de seguir atacando igual de ben. Que ponse por riba, vamos a ver agora o lanzamento de María Cancelas, que supera a Paula Comendador, e pon de novo as tablas no electrónico, 18-18. Vamos a ver se, como decías Dubra, lle resulta esta defensa, este 5-1, que tanto resultado lle deu na primeira metade con ese cambio, non, de dinámica que conseguiu o adestrador do Cangas. Que ben, moi ben xogado por parte do Carballal. Sí, que cando teñen as ideas frescas xa demostraron na primeira metade que son realmente temibles, non, no seu sistema de xogo de ataque. Pois balón para empate outra vez por parte do Cangas. E vamos a ver como resolven este novo ataque as xogadoras do Morrazo. Balón que vai xogar agora Nayara. Moito máis activa tamén a defensa do Carballal, tirando esas presións pares. Que ben. Claro, cando tes unha xogadora destas características é complicado defender. Claro, o balonmán é máis sinxelo, non? A verdad que sí. 19-19 no marcador, empate. E agora que ven aí Sara. A verdad que un segundo paso na finta ao punto débil difícil de frenar, non? No segundo paso xa tiña prácticamente superada a súa defensora. Vemos aí, círculo extremo. Sara que quere buscar outra vez, non. Vai o balón, que ven agora tamén a defensa do Cangas. Moi ben ese pase, filtrou aí moi ben Eva Fernández, pero non conseguiu atrapar o balón Adriana. Ollo que está en pasivo. Levan 2 pases, 3. Que ben Sara. Ese lanzamento que Casmans de... Sí, é capaz de coordinar o salto a pé cambiado para encontrar un lanzamento, pero creo que aí perdeu forza, non? Que despois desa finta ao punto débil. E se aí soño sumamos que tiña por aí a Irene Romero Carmans arriba, pois máis complicado todavía. E vemos agora, aí vai de novo, volve Anastasia a pista, foi unha xogadora tamén determinante para romper un pouquiño esa dinámica que tiña o Cangas. Moi ben agora Nayara sin balón, se lle escapa. Tuvo rápida xogadora. Sí, creo que o partido está sendo un pouco un calco da primeira metade, non? O sea, sí. O Carballal iniciou mellor, o Cangas realiza outra vez os mesmos cambios para ver se obtén o mesmo resultado. E creo que Carballal volve a súa defensa de moita mobilidade, con defensas pares, impares, está a resultar complexo o Cangas. Que ven Anastasia buscando, e creo que se precipitou un chisco María Cancelas querendo ir a coller ese balón. Vamos a ver como leva agora Carballal este ataque.
Sí, levan o ritmo de xogo que máis lle interesa, o sea, ataques largos para poder recuperar e ter boas pernas na defensa. Por ahora, pois, iso é o que está dominando o xogo, non? A pesar de ver o empate, eu creo que o ritmo está o levando o Carballal. Moi ben aí esa circulación, ese procedimento e esas ganas, non, de querer pasar na Yara que vai, que paradón. Encontrouse co balón aí Lara Fabián. Moi ben, que quizás non está sostendo o equipo agora nestes últimos momentos tamén, pois as dúas porteras que non están deixando que tanto de Cangas como de Carballal. O gol agora aproveitando un 2 contra 1 no saque rápido do golpe franco, pillou por sorpresa totalmente a defensa de Carballal. E vemos aí a Dani que resopla dicindo, carai, por que nos está a costar tanto? Está tamén Sergio Mayo transmitindolle as súas xogadoras todo o necesario para poder superar a defensa do Cangas. Esta xogada antes resultoulles bastante ben. Ollo que Adriana tamén é moi vertical aí nesas accións. Sí. Moi ben Anastasia e Irene xuntándose para recibila agora. Acá aí o golpe franco. Moi ben Laura na defensa. Balón que chega Isis ali no extremo dereito. Ollo aí. Que ben Isis. Menudo golazo. Moi ben Isis. Que ben aí o Cangas. Como aproveita, ademais. Que inteligente Laura Madaleno, que sabía que lanzar a Isis. Se levou o balón cara ao lado esquerdo do ataque do Cangas. Sí, ao final é o ritmo que lle interesa, non? Se antes comentaba, non, que lle interesa como lle está interesando a Carballal xogar neste encontro. Como Cangas intenta aproveitar a mínima superioridade para sacar rápido, para levar o ritmo de xogo ao seu terreo. Bueno, por ahora un gol arriba para Cangas. E repiten procedimento. Agora vai buscar Isis aí. Forte, un para un con Irene, moi boa defensora tamén. Irene Romero, moi boa defensora. Pasivo, creo que le van un pase, non? Sí. Dous. Tercer pase, moi ben, Sara aí. Irene. E agora non pode parar a Isis, que volve a batir a polo corto. Empate. Ritmo endiablado de novo outra vez. Aí. Gol de Antía Vilariño. 22-21. Está collendo un momento importante, non, de eliminatoria. Quedan 16 minutos para o final do encontro. É importante estar atinado no lanzamento, que é o que che vai a permitir estar no encontro neste momento. Repite de novo Isis para buscar a Irene Romero. Pasa a bola Sara, non queda con ela. Moi inteligente tamén Laura Madaleno, que quere meterlle, subirlle unha marcha. Ollo, que se lle sube o gemelo. Foi a xogadora que menos descanso tuvo, claro. Claro, mas é o que comentábamos de defensa avanzada na 5-1, defensa de segunda avanzada cando estaba na defensa 3-3. Ao final tuvo un desgaste que unido á tensión propia dunha final a 4, pois pódese pagar pois con calambre ou neste caso. Pois desexamos que non sexa nada, que se quede solo nese simple calambre e que poida continuar a xogadora de Cangas polo ben a parte personal da xogadora, polo ben tamén do partido, do espectáculo e desta semifinal da categoría primeira autonómica feminina. Vemos que tamén as xogadoras aproveitan para hidratarse, descansar un pouco, coller aire, afrontar estes últimos 15 minutos que se van a levar a cabo. Aí vemos en imaxen, como dicíamos, o adestrador da selección juvenil femenina, e tamén está o seu carón a delegada, que non se perden unha, No, é normal este tipo de encontros, é verdad que dá gusto ver o mellor balonmán galego que podemos ter neste momento, e como non os seleccionadores pois acercándose ao pabellón, compartindo co que tamén son as súas xogadoras, non? Iso é importante tamén para
para o bo facer do balonmán galego. Vemos aí que Laura está, bueno, estirando un pouquiño máis bueno, xa fora da pista, queda fora do plano da cámara. Reanúdase o encontro. Sigue Anastasia na dereita e agora foi cara ao lateral esquerdo Marta Piñeiro. Vemos aí como volve tamén Uxía ao extremo dereito e Anastasia de novo, Sí, efectivamente. Como aí desatasca esas accións, ¿no? que a mellor lle custa un pouco a Cangas, se la colla a bola, non se pensa, vai para dentro, e agora non está Laura Madaleno. Terá que ver alguén en esa responsabilidade, non? Pero bueno, Cangas ten plantel suficiente. E vai a MVP da final da Final Four da semana pasada. A MVP foi Nayara. Tamén, pues, creo que non lle custa moito asumir ese tipo de responsabilidades a esta xogadora, que é unha xogadoraza, que pon o +2 para o Cangas. Vamos a ver agora como plantea Carballal este ataque. Moi ben, Sara. Quizás ahora nesta segunda metade o que non está facendo Carballal é levar os balóns caros extremos, que si lle funcionou durante os 10 primeiros minutos da primeira metade, e agora están centrándose un pouco máis en ir. Sí, creo que son claros. Ese enganchón por detrás. Supo soltar a tempo, boa finta por parte da xogadora do Carballal. A segunda de Iri Augusto, porque na primeira metade foi aquí esa axuda, ese cerrar o extremo. Bueno, sancionaron con 2 minutos, como é lógico tamén. E agora outros 2 para a xogadora do Cangas. Bueno, Nayara non estaba en pista, non terían tanto problema a nivel de cubrir ese 3, pero sí que o mellor podería ser un problema a nivel de ofensivo, sobre todo se Laura Madaleno non se recupera. Sí, unha Laura Madaleno que tamén é determinante nese 5-1. Claro, ao final tens que reaxustar a defensa, reaxustar o ataque e ver como se adaptan as xogadoras, que creo que teñen, bueno, calidade de sobra para facelo, como así o están a amosar. Bueno, veremos como... Vacía portería Cangas, acababan de facer o cambio de Irene por Laura, e vemos que Uxía collo lateral dereito, Aí vai Anastasia, balón para Uxía, que aí intenta marcharse da marca de... Que ben Nayara. Auténtico golazo, tomando a responsabilidade, outra vez outro gol en inferioridade. Que ben Adriana, 7 metros. Moi ben sacado eses 7 metros. De feito están as dúas xogadoras do Cangas dentro da área. Sacou petróleo a xogadora, ex xogadora do Cangas. 7 metros moi importante, a falta de 13 minutos e 2 goles por baixo o Carballal. Veremos que pasa. Vai Nerea, a ver que engaña este duelo. Nerea ou Alba Mera. Pois Alba Mera, pero foi con todo, tapou o lado. Sí, señor, moi boa parada nestes 7 metros. Ahora volve antes o cambio de defensa propiciado por esa superioridade numérica que antes non lle resultou. Esperemos a ver agora a defensa do Carballal se é capaz de recuperar unha bola. Se vai no centro do Cangas Anastasia, xa recuperan a xogadora. Entra Alba Mera a portería. Que ven Uxía, que quixo filtrar ese balón, a ver se Paula se dá conta. Non, frenaron un pouquiño. Aí vai Sara co balón, que o xoga ali con Eva. Vemos que quere entrar nesa defensa. E agora collo 3 Anastasia Doder, que fixera tarefas defensivas no 2 durante o partido, nese 5-1. Irene Romero moi ben tocando. Uxía aí no segundo. Que ben. Auténtico golazo. Por favor. Madre mía. Menudo partidazo está a facer a xogadora juvenil Sara Pereira. Cuidado. Ahora están a mirar o partido de Lanzarote, están dicindo, por que non a levamos? O ben que está a xogar, pero mellor tela aquí. Así estamos disfrutando nós. E vamos a ver, Uxía tamén, antes falo, e aí vai ela, non? Pero Uxía tamén actúa de lateral, non de forma tan asidua como fai no extremo, pero cando xoga de lateral ten unha visión moi boa do xogo, e ter unha zurda aí
igual que cando xogan Isis e Nerea no Carballal é un hándicap para a defensa. Sí, os que teñen sorte de poder ter zurdo. E ala, Que e outra golazo. máis. Sí, señor, 2 goles do Carballal, os últimos 2 goles, 2 vaselinas, unha de Sara e agora esta de Isis. Estás aí un chisco de precipitación en Alba de querer salir tan cedo, pero que resolveu moi ben a xogadora do Carballal. Mantén a defensa 5-1 o Carballal. Que ben Anastasia. Que ben Anastasia, está sendo tamén... Creo que está tendo de ahora ca igualdade, intentou cambiar un pouco a dinámica defensiva do equipo do Estrela de Carballal e, bueno, vamos a ver o que é capaz de facer o seu equipo. En Nayara, que non sei se había telarañas aí, porque igual as quitaron pola mañán, pero xa se quedaba algunha, quitounas todas. Despois deste 7 metros tamén executado. E agora o Cangas que se vai aí unha mixta, non? 5-1, Sí, un pouquiño sobre Sara. Que ven aí os cambios defensivos. Moi ben Anastasia, que lista. Mirou que Ainé estaba de espaldas a xogada. E centrouse na xogadora con balón. Moi ben aí Adriana, que igual que lle fixeron a Iria o mismo, agora ela marcha excluída. momento máis complicado do encontro para Carballal, que, bueno, quizás sí que este detalle físico, non, que estábamos a falar, cando tuvo as ideas frescas, cando estaban descansadas, tiñan moitísima máis mobilidade defensiva, máis mobilidade no ataque posicional e agora están a sufrir. Ui. Sí. Deulle na cara a xogadora do Cangas, non sei se fruto, bueno, do cansancio, pero Lara Fabián ten outros 2 minutos. Pois a heroica para o Carballal, con 2 xogadoras menos e 2 goles abaixo. Non queremos gafar a nadie, pero é máis complicado meter gol con 4 que con 6, Pero isto non lle importa tampouco a Uxía, que dice, pois bueno, pois con 4, con 5 ou con todas. Non vai con ela. Ela está segurísima no encontro de hoxe, sigue a xogar. E vemos aí que aí van a parar o encontro para o encontro Sergio Mayo para dar un par de apuntes, porque o partido se foi de 5 para o conxunto que hoxe exerce como local. E vamos a ver que notas lle dá. Una pivote fuera, vale. Las 2 pivotes fuera, vas a ir tú de extremo izquierdo y defiendes en el centro. Bien, estamos con Lara, Sarita, Eva y con Isis. ¿Quiénes están fuera? Vale, bien. Vale, pues Isis dentro, con Nerea allí las 2, Eva en este lateral y tú en el extremo izquierdo, ¿vale? Sí, vale. Circulamos, vale. Jugamos aquí y Nerea, vas a intentar circular sin balón de la contraria, ¿vale? Hay que aguantar ahora esta exclusión, ¿vale? Estoy un tiempo más. Hay que aguantar esta exclusión, estos 2 minutitos y vamos hasta el final. ¿Tú estás excluido? Ah, pues entonces tú sí. Venga, va, grita, si te quedas tú. Se queda Isis. Isis, quédate tú. Vete tú. Pois mellor dito imposible hasta o final, non? Dicían agora no grito as xogadoras do Carballal. Sergio Mayo apuntando moi ben que tiñan que aguantar este pequeno arreón, estas exclusións. E agora buscando unha acción sorpresiva polo que podemos escoitar. Seguramente Sara vai a buscar algo con esa circulación de Nerea. Agora, claro, Cangas sube a defensa. Defensa presionante. Vamos aí. Moi ben aí. Levando as xogadoras cara ás zonas exteriores o Cangas. Vemos aí como Sara intenta, Nerea está movéndose por todos os lados posibles. Aí subirán, antes dixemos que era moi ben esa parada de Alba Mera, antes dixemos que era un 28-23, porque era o que reflejaba o marcador, e deberon subir mal un gol. Vai 3 arriba o Cangas. Non estaba tan despistado, No, xa me pasou pola mañán, por iso decía que eu era de letras. E aí vai Nerea. Chocou. Despois a verdad que foi un golazo, chico golazo, madre mía. Cuidado como cambiou ese lanzamento. Ese 7 metros porque estaba, bueno, Nayara no chan dentro da área e molestou esa execución. Aí vai Sara.
ante Albamera. Adentro a xogadora do Carballal, que apreta máis. Se cabe, non? Con 4 xogadoras, a ver. A verdade que está a piques de recuperar, debe estar a piques de recuperar. Sí, por lo menos unha delas, o seguro. E vamos a ver que fai Cangas. Moi ben, Nayara de novo, con moito espacio. A xogadora determinante. Sí que é certo que Carballal son auténticas maestras neste xogo de inferioridade, con mobilidade, con ampliar o espazo o máximo posible, aínda así ter eses pases curtos para non perder balóns. Están dando unha auténtica lección neste sentido. Recupera todas as xogadoras, intenta gañar por fora aí, deixa, e moi ben. Albamera deixando corto, tapando, e celebrando cas compañeiras esa parada que pode supor o máis 4 para o seu equipo. Sí, volvemos á igualdade, Carballal volve ao seu 6-0, se é capaz de manter esas disuasións que antes estaba a facer ao principio da segunda metade, veremos se que ben iría. Moi ben iría aí ese punto forte. Non entendemos, ou por lo menos non entendo como con esa envergadura non se levanta máis veces de 9 metros. Ten un lanzamento moi potente, Claro, moitas veces tamén tens que ter a confianza no encontro para facelo. Balón para Uxía. Vaya golazo tamén da xogadora do Cangas, que vai cun sonriso de orella a orella, porque sabe que este gol é importante para as aspiracións do equipo. Temos agora aí a Anastasia que para a Lara Fabián, a Iné que colle o balón. 2 minutos por ese agarrón, non? Sí, exacto. Pues, xogou moi ben esa situación de 2 contra 2, a pivote tiña moi ben ganada a posición, a defensora pois agarrou 7 metros de novo para Sara, que empezan a ser xa, cada lanzamento empeza a ser xa determinante. É que Uxía de primer ano, a Iné, a xogadora que acaba de forzar o penalti, de primer ano, Nayara de primer ano, agora mesmo do Carballal, non, Sara creo que este foi o seu último ano en idade de juvenil. Que decías antes, Dura, moito nivel e moito de primer ano. Son xogadoras que están collendo moito peso nos seus equipos. Aprendendo destas competicións autonómicas que teñen moita calidade, moi ben para a súa formación como xogadoras. Como Carballal que se vai a mixta con Laura Madaleno, que responde a esa mixta, ca inferioridade. Quitando a porteira tamén Dani e metendo a Anastasia en pista, que sigue o seu, Anastasia sigue indo para dentro, fintando forte, fintando débil, e aí lle vai. Ahora como a que está excluída en Nayara, pues dice Laura, pues ahora toco a mí outra vez. Elevo eu. Tampouco se pone nerviosa, Outro gol desde 7 metros para Cangas, 5 minutos para o final, 4 arriba. Esta victoria pinta que non vai pasar do puente de Rande, que vai quedar no morrazo. E vamos a ver Ollo, que pidiu tempo morto xusto antes de que pasara iso, a piques. Sí, a piques de feito o colexiado eu creo que iba a pitar, ele había visto a xogada. Dale. Bien, Eva, Lara, Sara y pivote aquí abierta, ¿vale? Vamos a jugar uno tú, ¿vale? ¿Sí? Se la das a Sara y desdoblas 2 y 3. Sara, tú decides, ¿vale? ¿Sí? Sí, decides tú. Uno tú en el lado de Eva, ¿vale? Tú estás de lateral izquierdo, tu pivote abierto aquí, bien. Nos vamos a ir con mixta Adriana Rial, ¿vale? Y hasta el final a correr. Mixta Adriana Rial sobre Laura. ¿Vale? ¿Sí? Movendo Simáns e agora xa lle resultaba máis fácil. Non o podían ver en pantalla porque as xogadoras están sentadas no banquillo, pero xa era moito máis efectivo emplear o rotulador. Vai a haber un desdoblamento da central entre as centrales e vai a decidir Sara con a Iné posta entre 1 e 2. A ver como deciden e a partir de aí mixta o resto do partido de Adriana Rial a Laura Madaleno. Que ven aí, moi ben a defensa do Cangas.
moitas veces os xogadores cando desdoblamos tendemos a continuar a carreira, o cual facilita tamén a labor defensiva do segundo e a labor defensiva do central defensivo, non? Que ven Anastasia. Moi ben Anastasia roubando ese balón que lle dá a Irene. E unha vaselina para levantar a bancada do Cangas. Prácticamente pecha o encontro. É para rematar, exacto, a falta de 4 minutos. Moi ben agora. E a Inés xa que lanza. Mellor fruto do cansancio ou do momento do partido, ese balón que non atopa a portería. Sí, eu creo que ao final o cansancio foi determinante, esa pouca rotación que careciu Carballal. Pero bueno, a verdad que dou gusto como pelexou e como segue pelexando, que non é isto, continúa, presionan e intentarán recuperar algún balón. E epa, pois aí temos un. A ver que saca Nerea, hai que, bueno, Carballal ten que buscar accións rápidas se quere meter no partido, ou polo menos tentar a disputalo nos últimos minutos. Aí vai Lara Fabián que ven a finta. 7 metros porque apoyou, non? O se pisou antes de executar o lanzamento. Aí vai Sara que colle rápido o balón, se coloca adentro tamén. Optou por cambiar o lanzamento. Esta volta abaixo á dereita da porteira. Está seleccionando moi ben os 7 metros. Estamos vendo moita calidad no lanzamento de 7 metros nesta Final Four, tanto na masculina como na femenina. Defensa 4-2 mixta. Para que inicie que se falta en ataque despois da xogada. Eu, baixo o meu punto de vista, Mencía é moi desequilibrante, pero está lle causando moito máis problemas Anastasia que Mencía, que ven de estar sen disputar prácticamente toda a segunda mitade, pisando. Moi claro o lanzamento de Nerea, meteu o pé. Que mellor era máis interesante que esa mixta fora a Anastasia, pero claro, tamén lle deixar moito espacio a Mencía para executar un para un. Claro, as defensas mixtas teñen este risco que, bueno, pues, vas perdendo de 4 goles e tens que asumir. E máis agora. Ver si máis que acerto teu fallan elas. Que ven esa man de Adriana, case rouba o balón de 2 minutos. Por ese tamén a segunda exclusión de Adriana. Unha pena que nos deixes en eses 2 últimos minutos de presión. Ahora sí que balón ao límite para esta defensa de Carballal en inferioridade. Vamos aí Anastasia que lle dá o balón a Uxía que non so pensa. Cambiando tamén a localización do lanzamento. Abaixo o largo. Vemos como tamén Carballal leva que ten o balón que lle dá Sara. Vamos aí a ver se Lara Fabián non. Sara outra vez busca de novo, queda sin Naide que ben se move, que ben o movimento das xogadoras do Carballal. Unha mágoa que non entrara ese balón porque todo o que fixeron previamente merecían que a xogada. Moi ben, ese pase vai, non? Que sempre falamos que o pivote pase vai e tal. Ao final entre as xogadoras de primeira línea con moitísima mobilidade, dá gusto ver esa situación de doble pase. Moi ben aí o colexado pedindo calma tanto a defensora do Carballal, a Lara do Campo como a Nayara. Tamén é un momento do partido no que xa ollo aí, moi ben a parada, non lle dan a cara, parou moi ben co brazo arriba Paula Comendador. Vemos aí moi ben esa bola que quere infiltrar para Iné, que a Iné que non acolle, sigue correndo Cangas, ese balón para Carballal de novo, de porteira a porteira. Restan 40 segundos este partido que xa se vai a levar o Cangas. E o carácter guerreiro destas xogadoras de Carballal, que é o que está a loitar agora xa con 5 goles de diferenza, pero que seguen a ter unha atitude moi positiva, non? Vemos aí, ataca Nerea. Ahora un pouco sen ideas, sen solución ese lanzamento, pois mira, por falar. Non había idea, non había solución, pois gol. Un golazo por toda a escuadra. Restan 10 segundos, xa non vai atacar o Cangas. Falla contra atrás esta pequena parroquia canguesa da Marea Azul. Celebran as xogadoras do Cangas ao meterse na final. Salúdanse deportivamente os dous equipos. Dubra, como falábamos, ao final eu penso que ese punto físico foi determinante, sobre todo na última recta do encontro.
Sí, sobre todo para esta diferencia de 4 goles, non? Que creo que é unha diferencia excesiva para o bo facer que fixo Carballal e o esforzo que tivo que facer Cangas para poder gañar esta semifinal que a priori pois, víamos que sí podía ser igualada, pero que o factor físico pois, foi determinante, como así comentas. Pero un espectáculo que o que acabamos de ver entre Carballal e Cangas. Pois xa temos a primeira finalista para mañán ás 6:30 da tarde. Será o conxunto do Tapería 2 Chata Balonmán Cangas. Están todas as xogadoras, mentre vemos aquí un par de accións da primeira metade da segunda celebrando. Trasladamos os nosos parabéns ao equipo do Cangas, tamén os parabéns polo esforzo e a noraboa as xogadoras do Carballal. Póñense as xogadoras do Cangas celebrando para esa foto. E agora que xa vai collendo un color un poquinho máis verde Xiria, non verde Lavadores, ollo que é a seguinte semifinal. Bueno, esperamos que se enche este pabellón agora, non, Dura? Sí, agora esperemos que a afección carballesa, como a sempre, responde. Seguro que nos fará deleite dos seus cánticos e ver este pabellón cheo, unido coa afección de Carballal e a de Cangas, e que isto sexa unha auténtica festa. E, bueno, pues esperemos que se impoña o verde Xiria e non o verde Lavadores, polo que me corresponde a min. Con todo o cariño que lle teño a Lavadores, é un club moi querido aquí tamén. Pois, nada, liberámoste desta tarefa de comentador para que poidas tamén preparar o teu partido despois contra o Balonmán Cañiza. Moita sorte nese partido de Primeira Nacional. Vémonos mañán pola mañán de novo, Dura. Por suposto, moitas gracias, un placer estar sempre aquí con vos, vendo e desfrutando do balonmán. Pois vos deixamos con estas imaxes do encontro que acabamos de ofrecer. Vémonos no seguinte partido que enfrentará o Xiria e Lavadores.
Bueno, estou aquí con Alba Mera, xogadora do Cangas. Bueno, Alba, noraboa. E como dicía Dani, contanos un poquinho porque estabas, vamos, on fire. Bueno, a verdade é que foi un pouco complicado o inicio do partido, costounos un pouco enchufarnos, pero bueno, pouco a pouco pois estamos demostrando o que vale o equipo e así o demostramos agora remontando. O Carballal non o puso nada fácil, a pesar de que lle faltaban pezas moi importantes, pero bueno, entón estamos a esperar a ver contra quen nos encontramos mañana na final. Contanos un pouquiño, porque dese momento do descanso, ese momento de conversación, de esa conversa de vestuario, porque ao final é o que dicíamos ao principio cos dous adestradores, o Carballal non era un rival nada fácil. Pois a verdade é que as porteiras nos quedamos fora, pero bueno, eu entrei ao vestiario un momento e a verdade é que Dani nos pedía pois o que tiñamos que facer e o que sabíamos que podemos facer, que é defender, estar atentas e dalo todo dende o primeiro momento. Estábamos un pouco dispersas, pero despois do descanso a verdade é que a charla funcionou. Pois Alba, para finalizar, unha cousa que aínda non lle pedín a ninguén. Unha mensaxe, algo que lle queres dicir ao teu equipo de cara a final de mañán. Bueno, pois, que lle quero dicir ao meu equipo? Que personalmente esta ha sido unha das tempadas máis difíciles da miña vida, pero que me fai moitísima ilusión pensar que vou vivir unha final da Final Four con elas e que sabemos o que valemos e que temos que dalo todo, que confío plenamente ata o final Balonmán Cangas. Pois nada, Alba, noraboa de novo e aspirar a rival para mañán. Nada, nun ratiño vémonos na segunda semifinal desta Final Four de Primeira Autonómica feminina neste caso.